Bueno, bo día a todas e a todos. Agora mesmo non vou falar moito, non vou a dar a benvida, como debería, deixareino para despois. Simplemente comentarvos un pouco que vamos a comezar cunha explicación, un vídeo que vai falar da historia do Náutico de San Vicente. Para iso, acompañarame aquí no escenario Paula Alfonso. Bos días, benvidas, benvidos. Queríamos comezar o programa deste día cunha pequena introdución que responda ao porqué desta xornada, por que hoxe é aquí, que esperamos e por que vos convocamos. O xerme nace na iniciativa Espazo de Lectura a de Arquitectas impulsada polo Comité de Igualdade do CESCAE, que ten como finalidade visibilizar o compromiso coa igualdade. Dende o Comité de Igualdade do COA recollemos o guante e reflexionamos un pouco sobre este fin. Tal vez o compromiso coa igualdade se poida abordar dun xeito máis efectivo e rentable, creando espazos onde a igualdade se presupoña e o foco se dirixe a persoas, relatos, traxectorias, méritos, historias, éxitos e fracasos. E como cremos que as cousas o facelas serían soas, puxémonos a traballar. Temos un panorama mundial bastante desolador, enterrado en poderosas testosteronas empeñadas en medir quen ten máis capacidade de facer dano. Fronte a isto, propoñemos baixar a escala e escoitar a quen, dende o espacio que ocupa, direcciona o seu traballo cara a lugares que falan de protexer, de coidar, das persoas, da saúde, das contornas, que desvían a mirada da especulación e a dirixen cara á sociedade porque a arquitectura é un acto social. E as arquitectas, como veremos ao longo do día, levamos moito tempo traballando, aportando e sostendo. E como en tantas outras profesións, non sempre temos a visibilidade e o recoñecemento que precisamos para ocupar con confianza o lugar que nos corresponde. O lema elexido, Atlantía, virando o rumbo da arquitectura, intenta condensar esta imaxe de entre todas e todos conseguir tensar velas para navegar sen tanta embestida. Por iso tamén fala de coidados. A lantía era o candil co que se alumeaba a bitácora. Tiña que haber alguén gardando de que non se apagara, porque se non podían ver a brúxula de noite, corrían o risco de perder o rumbo. Coidar o lume sempre foi importante, e coidar sempre será importante. Atlantia tamén é unha novela distópica, que fala de dúas humanidades, os da superficie, que sobreviven nun mundo moi maltratado, e os que viven nunha cidade submarina para escapar da contaminación do aire. Pero estes sempre teñen o anelo de volver sair á superficie, de que o ceo, o sol e a vida alá arriba volvan a ser compatibles coa vida dos homes e das mulleres. O lugar elexido, o Náutico de San Vicente do Mar, ten tamén neste relato moita importancia. Non só pola generosidade de Miguel, que dende o principio se amosou entusiasmado coa idea e nos fixo todo moi doado, non só porque realizar esta xornada ao lado da praia baixe este maravilloso eucalipto é xa un plan moi apetecible, tamén pola historia que ten detrás esta edificación, asentada sobre as ruínas dunha antiga salazón a pé de praia. O seu avó materno foi un recoñecido arquitecto, e a súa avoa, Eulaulia Úrcula, decidiu ser arquitecta cando aínda non había arquitectas neste país. E logo, segundo relatan, optou por non rematar a carreira por non ser máis co seu avó. Xuntos articularon o plan parcial desta urbanización, un documento que describe a fermosura e a virxinidade da zona, que antepón como protexela, que os residentes estimen o valor do esforzo de salvar a natureza apacible e serena da costa en contraposición cos núcleos de edificación masiva e multitudinaria. Fala de proporcionar a sensación de desfrute da natureza en equilibrio harmonioso coa vivenda. O pai de Miguel urbanizou esta zona, coñecida como San Vicente do Mar, e levantou as primeiras edificacións baseándose neste plan parcial. Desta época é o vídeo en Super 8 que estamos proxectando de fondo. Son imaxes gravadas pola súa familia entre os anos 68 e 76. Pero pronto outros inversores viron o potencial da zona e a rentabilidade de construir cos servicios xa resoltos. Máis rápido, máis alto e obter maior lucro. Isto fixo que se derrubase o castelo de naipes. Algo queda daquel planeamento inicial. De algún ou outro xeito, a sensación de que podes deixar o coche en xuño e recollelo en setembro, de que podes vivir en pantalón curto e chanclas, de que a interrelación entre persoas e natureza, cando é respectuosa, materialízase en espazos amables, agradables e sanos, todo isto se respira aínda un pouco. Esperamos que disfrutedes desta xornada, que os recordedes como un día bonito na praia, onde moitas arquitectas, con moito ou pouco éxito e recoñecemento, con longa ou curta traxectoria, falaron con honestidade, sen falsas infografías de proxectos perfectos, que nos contaron a experiencia persoal de cada unha, de por onde pasaron, cara onde se enfocan, que dificultades atopan, cantas veces se caeron
e que lles axuda a seguir levantándose. Que aprendamos de quen foi diante, desbrozando, para que as que imos detrás camiñemos algo máis lixeiras. Porque o feito non discutible é que o noso camiño é algo máis difícil que o dos nosos compañeiros. Creo que existe algo común na arquitectura consciente, que é a arquitectura máis necesaria. Non sei como se chama, pero intuo que ten que ver coa sensibilidade, coa ternura e cos afectos. Non cos privilexios nin co éxito. Hoxe queremos comezar unha nova ruta. Sabemos onde partimos e sabemos a onde queremos chegar. Para iso, fai falta que escoitemos as nosas diferenzas, que cultivemos a fortaleza de tratarnos con respecto, sendo conscientes de que xuntas e xuntos remamos mellor. Por iso estamos aquí, para seguir navegando. Grazas por escoitarnos. Pois vamos a comezar xa coa primeira, bueno, o primeiro a benvida ahora sí oficial, darvos as gracias a todos e a todas. A xornada vai ser unha xornada dinámica, polo tanto, podedes entrar, sair, sei que hai xente que incluso vai ir comer a casa, despois volverá, polo tanto, bueno, coas acreditacións que tedes, podedes entrar e sair sen ningún tipo de problema. Agardamos unhas 200 persoas durante o día, pola tarde isto encherase máis. Tamén recordarvos os que tedes as acreditacións, as pulseiriñas, teredes prioridade, vale, para poder sentarvos, así o comunicaremos os que entren sin entrada, digámoslo así, pero todo o mundo é benvido. Agardamos eso, que disfrutedes das mesas. Non quero esquecerme do máis importante, os patrocinadores, que a verdade hoxe teño que comentalo porque o apoio que tivemos dos patrocinadores foi fantástico, non podemos estar máis contentas. Comentar a empresa Timberford de madeiras, Blanco Quintas de suministros de construcción, Sirve Mobiliario, de FG Natural Stone, que é un pouco artífice tamén deses regaliños, non, que levades nas bonecas todos, Instelme Vigo, constructora, cun carácter moi familiar, Forbo, bueno, que coñecemos todos de chans de goma, non? E, por suposto, a colaboración indispensable do Náutico de San Vicente, unha alianza maravillosa con Miguel de la Cierva o mando, que nos ofreceu a súa casa cunha xenerosidade espectacular. Sabichedes neste documento inicial pois toda a historia, non, que tamén conleva o Náutico de San Vicente, Vilanova Peña, que tamén nos cedeu o mobiliario, parte do mobiliario, o Concello do Grove, que tamén nos facilitou máis sillas para ese aluvión de xente que haberá pola tarde, e Conservas Cambados, que tamén nos servirá pois unhas pequenas latas para que disfrutemos durante o día. E o café chega ás 10:30, que xa me preguntastes, todo o mundo tranquilo, que ás 10:30 todos tomamos a nosa dosi de café. Bueno, eso, a resposta teño que decirla, a resposta foi maravillosa. O sea, foi decir que íbamos a facer este evento, as empresas coas que contactamos, coas que tiñamos certa confianza, as compañeiras que formamos parte da Comisión de Igualdade, a resposta foi inmediata e, de feito, bueno, pois non podemos estar máis que agradecidas para o ano, porque vai haber seguinte ano, te deo claro, bueno, pois volveremos a contar con elas e con todas aquelas que se queiran sumar. Como responsable, non dixen, son María Pierres, secretaria, xa podemos poñer tamén a cartela, secretaria do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia, responsable un pouco deste grupo de igualdade, non? Que buscábamos con esta xornada fundamentalmente que se convirta nunha xornada de reflexión común. Veredes que hai perfis, agora xa está desvelado un pouco o programa, os que xa o cheirades, outros decíades que non o queríades ver e manter o segredo, pero realmente, bueno, pois vades a ver que hai diferentes perfis. Ás veces non ser máis ou menos coñecido vai aportar máis ou menos interese á xornada, porque realmente temos compañeiras que todas teñen talento, todas teñen moito valor. De feito, disfrutaremos de algunha ponencia que é máis particular, máis personal, con perfil de urbanista, por exemplo, unha compañeira que virá, que non é galega, que nos consideramos que é unha rapaza que, bueno, que está despuntando na arquitectura e queremos tamén ser un pouco impulsores, queremos ter o noso, como na música, non? Ter ese grupo, non? En este caso esa arquitecta que impulsar e que a poidades coñecer máis de preto.
poñendo en valor tamén esa dificultade que teñen moitas compañeiras para destacar nos premios de arquitectura. Pois o veremos pola tarde, Natalia Mora, unha muller que foi nomeada a 3 premios, dos premios de Castilla-La Mancha, que nos parece que ten moito valor. Vamos a ir descubrindo pouco a pouco pequenas xoias durante o día. Por suposto, invitarvos a que participedes, vamos a facilitar ali uns tarxetóns, unhas papéis para que poidades tamén formular preguntas, vale? Cando introduzamos as compañeiras que van a falar, bueno, pois podedes ir facilitándonos as preguntas e a persoa que acompañe aquí pois irá trasladando as mesmas. Por suposto, tamén facilitaremos algún micro no caso de que queirades intervir, pero para ser máis dinámicos o vamos a facer coas tarxetas. Pouco máis, o que teña dúbidas, vamos a ter momentos, ao mellor, de paro de 5 minutos e 6 para tomar eses cafés ou eses bollos, para ir ao baño, e nada, que disfrutedes todos moitos da xornada, isto é un formato free, formato free do Colexio de Arquitectos. Bueno, vamos a comezar, se vos parece entón, coa primeira intervención. Vaime acompañar aquí, porque vou eu un pouco a acompañar, ainda que non necesita que ninguén a tutele en absoluto, que é Teresa Taboas Veleiro, vicepresidenta da UIA. Sube comigo, grazas, Teresa. Por aquí. E mentras subes a vou presentando. Porque, aparte, Teresa o sabe que temos aí un vínculo, non? Temos. Temos un vínculo aí emocional. Sí. Que, bueno, non me quero emocionar. No, pero é importante que o contes, porque é parte da tua vida e da miña vida. Conta-te. Claro, cando o pai de María era alcalde de Marín, en ese momento estaba traballando con César Portela no seu despacho, e pediron, aquel momento gobernaba o PSOE co Partido Nacionalista Galego, o PNG. Entón a concelleira, que se chamaba Pilar Calviño, pediulle se sabían de alguna arquitecta para entrar no concello, porque non tiñan arquitecto, querían un equipo. Chamaron a min, polo tanto, traballei co pai de María cando era como naquel libriño de Gabriel García Márquez, cando era feliz e indocumentada. Era moi nova. E traballei ali, e teño o recordo, dos mellores recordos da miña vida, o respetuoso que era o teu pai, María, como alcalde, cara a profesión. O como me escoitaba, eu era moi nova, co cal era tamén a veces impulsiva, e non medías ás veces as cosas, e o teu pai me escoitaba e me permitiu, por exemplo, facer aquel baixo cuberta, que a miña idea era que había que subir o técnico que había municipal para arriba, porque así evitábamos a corrupción. E mira que historias. E el me escoita e me dicía, veña, o sea que do teu pai non teño máis, e ese é o vínculo que temos, unha persoa seria, un grande alcalde. Para min, como técnica, como arquitecta nova daquel momento, bueno, pois unha sorte ter estado ali no Concello de Marín. Claro, es que eu penso que cando ti entraches eu debía ter nada. Ti ser unha nena. Eu debía ter, sí, pero 10, 11 anos, eu sí que lembro, meu pai era unha persoa moi exagerada, pero neste sentido sí que lembro entrar na casa e decir, oye, teño aí unha arquitecta, é nova, é unha fiera. Esta rapaza estáme revolucionando, de verdad, María, deberías pensar en facer arquitectura, porque de verdad, teño unha arquitecta municipal, algo me dixera, tamén pode ser do cemiterio. Do cemiterio, que despois me cambiaron, puxeron... Es que quere facer un cemiterio bonito. Sí, porque eran coas cubertas, que ao final Eu cambiaron. me lembro perfectamente, era unha nena, pero me lembro perfectamente de que non paraba de falar de Teresa Taboas. Bueno, ese é o vínculo, non? É que o primeiro titular de prensa no que eu saí foi que precisamente no Concello estaba o teu pai e chamou o secretario xeral, e era polo tema da reforma do Concello. Entón o secretario así en plan borde, comigo, isto non sei que, isto non funciona, isto non sei que, entón dixen, mira, xa estivo ben, ti non eres arquitecto. Entón había un periodista por ali do diario Pontevedra, o titular o día seguinte era, la arquitecta municipal le tira los trastes a la cabeza al secretario general. Esa foi a inauguración, por eso teu pache diría eso. Pero bueno, totalmente. Comentaba aí. Pero bueno, ti tes moita máis historia, xa non comentaches, pois traballaches con César Portela, formacheste en México, sí, pero o doutorado fixeches en A Coruña, non? Sí.
meticheste en todos os fregados que puideches e máis. Sí, eu creo. A nivel Colexio de Arquitectos fuches a primeira decana, abriches portas, fuches tamén, estiveches en política, además estiveches dos dous lados, que penso que está moi ben, gobernando, que é unha sorte. E na oposición. E na oposición. Eso, exconselleira de Vivenda, e solo, non? Non paras, e obviamente agora estás de vicepresidenta da UIA, e supoño que aínda tes moitos máis planes futuros de conquistar novas cousas ou aventuras ou cometidos. Ás veces non son os planes, ás veces a propia vida vai tirando de ti, é unha, non sei, a teoría do caos, non é un sistema estável, ti pensas que ao mellor tes pensado vou camiñar cara ali e de pronto non sabes por qué, todo te leva cara a outro sitio, entón, bueno, donde me leve a vida. Onde te vire o rumbo. Exactamente. E nada máis, eu quero un pouco que expoñas ti, vamos a ir comentando, pero deixote todo o estrado para ti. Veña, perfecto. Bueno, bo día a todas e a todos, é unha honra, por certo, María, parabéns a todas que sei que estiveches detrás deste proxecto. Eu Atlantía agardo que sexa un proxecto de futuro, de poñer o noso país e poñer esta esquina atlántica no mapa mundial do que os grandes debates de arquitectura. Isto é a semente, pero mira que sitio. Dicir, temos os lugares, temos a xente, temos unha organización como o Colexio de Arquitectos, temos xente como a ti, María, como a todas as que estades aquí. Fagamos desto algo grande, pensemos de futuro e ao grande. Pois quería comezar con esta foto porque Teresa Taboas, pois me dicen falar de ti. Falar de un a veces xa non sabe un porque son tantas vidas ás veces que esta foto. Por que puxen esta foto? É a miña nai, como muller, unha nai do Carballiño, nunha época onde a miña nai, outro día nun debate ali con Marisol Soengas, a científica, e todas dicíamos o mesmo, que as nosas nais, polo momento histórico, non puideron estudar. Mulleres, pero podían ter sido o que quixeran. O que quixeran. As Marie Curie da Galiza, o sea, o que quixeran. Entón, esa foto é unha foto como que teño esa sensación de que me está dicindo veña, tes que voar, non? E a min esa foto, por eso a puxen de primeiro, que son arquitecta, fun política, son galega e finalmente son cidadán do mundo. A pregunta que me levo facendo e que tardei 40 anos en construir a resposta a isto é ata onde chega a arquitectura? Ata onde pode chegar a arquitectura? É dicir, nos limitamos a un edificio, nos limitamos a un espazo pechado a 4 paredes, ata onde podemos ter coa arquitectura? Esa pregunta, esta é unha imaxe noturna da grande cidade de México, nos de nenos, como son filla de migrantes galegos de Ourense, pasábamos tempadas en Cidade de México, 2 anos ali, 2 anos aquí de nenos. Andábamos dun lado para outro, vin de cambiar 8 veces de colexio. Cando estábamos ali en Cidade de México, en colexios, un colexio do que fixeran nos momentos exiliados da República, no Instituto Luis Vives, aquí no colexio de Monxas, eu tiña un cacao, xa pasabas do colexio dos exiliados ao colexio das Monxas internas, o sea, un pouco ese mundo de entender incluso as dúas Españas. Nací en Cidade de México, sendo de aquí, como os de Bilbao, sendo galega, nací en Cidade de México. E con 11 anos xa sabía que quería deseñar cidades, porque vi un libro de Oscar Niemeyer, de Brasilia, e eu cando vi aquel libro me lembraba que había unhas como se chama, uns debuxos animados cando era pequena, cando menos salí en México, porque claro, andar de un lado para outro se chama superjets, dos supersónicos, que andaban en naves espaciais e tal, e a arquitectura era preciosa, e a min cando vi o libro disse, eu quero facer como as cidades dos supersónicos, non? Tan moderna aquela Brasilia, non? Non sei de onde viña esa certeza, quizáis de ter vivido entre 2 mundos. Despois facíamos, cando viñamos, imagina, con 5 ou 6 anos te voltabas para cá, pero como non había voos directos, quedábamos uns días en Nova York sempre, entón era como un matiburrillo que me foi, de alguma maneira, definindo como persona. Nova York, a Cidade de México, Galiza, nese México había ruido e luz. A cidade que te devora, unha cidade tremenda. O México da miña infancia era ruido e luz e xente en exceso. Era a escala descomunal dunha grande cidade que medra sen parar, que desborda calquera límite e que o corazón tenteiro. Era pasear pola rúa e sentir que a cidade te contén.
os barrios que cambian de carácter, esa periferia urbana de pobreza, de grande pobreza. Entón, dende nena, o que sí fun capaz de entender a pobreza e a riqueza e o urbanismo como elemento de evitar estas dualidades. Galicia, pois a Galicia, cando chegaba aquí de nena, era a pedra, o silencio húmido dos outos, das carballeiras, o territorio. Aquí era o territorio. Na Cidade de México era a cidade. Por lo tanto, dos elementos importantes na nosa profesión de arquitectos. A planificación territorial, a escala humana, Galicia era máis a escala humana, a pedra, a luz filtrada, os cascos históricos, onde cada rúa é case un argumento, a escala do territorio e da perda. Aquí era consciente de como se iban baleirando, e sobre todo na zona dos meus pais, como se iba baleirando por mor da emigración. Eu, dende nena, teño esa imaxe da xente marchando, xente que daquela, tanto no pobo do meu pai, en Beariz, como no Carballiño, se iba marchando. No Carballiño cara a Panamá, cara a Suiza, cara a outros sitios, na zona do meu pai máis a México, e como se iba baleirando, e como o rural se iba despoboando. Eso vivino dende nena, porque veías despedidas ali nas familias, como a xente se marchaba. Por lo tanto, ese territorio, o territorio vaciado polo éxodo, as aldeas que se iban apagando de xeneración en xeneración, e os cascos históricos degradados polo abandono, non pola especulación, máis polo abandono, por unha emigración de carácter económico. Un proceso oposto á megalópole de México, idéntico en raíz. En ambos casos, o espazo tratado, ahora estamos xa no tema arquitectas, por iso digo que é o que definan, o espazo tratado como residuo e non como dereito. Por exceso, por defecto, aquí porque o mercado devora todo, e aquí, na Galicia, porque o mercado pasa de longo e non deixa nada. Entón, esas son leccións que fun aprendendo ao longo dos anos. Outra lección, o espazo importa, o espazo non é inocente. Sentía que o espazo non era neutro, que a cidade non era un decorado de vida, é parte do que somos. Con 11 anos non tiña palabras para nomear o que sentía, só sabía que os dous lugares que me formaron, a cidade que devora e a terra que esvaece, me deixaran unha certeza que non sabía de onde viña, que o espazo que habitamos non é inocente, que a fiestra que dá a rúa, o muro, o banco que convida ou que afasta, o barrio que acolle ou que expulsa, non son accidentes, son decisións, son política disfrazada de pedra e formigón, e que alguén as toma, e que, por tanto, quen a construe ten unha responsabilidade enorme. Quería ser arquitecta. En ese momento, é dicir, cando temas a certeces, quería ser arquitecta. A escala do proxecto. Proxectar é sempre un acto de poder. Sempre un acto de poder. Cando decides unha fiestra, como se organiza un barrio, estás decidindo que xente ben ese espazo e quen non. Dicía María que fun a primeira de o colexo de Caridade, decía, non o digo aquí como un dato de currículo, digo porque nunha profesión onde o poder foi sempre masculino, ser a primeira non é un detalle anecdótico, é un sinal. É un sinal. Por eso quería deixar isto aquí hoxe, porque eso é un sinal. Chamáronme, estaba de decana do colexio noso, e chamaronme conselleira de Vivenda e Solo. Daquela época a política non hai traizón da arquitectura, é a súa condición de posibilidade. Aí sí que me decatei que a única posibilidade de mudar as cousas dende a nosa profesión é que moitos de nós, de algunhas de nós e de nós, de todos nós, poidamos en algún momento estar na política, porque onde é a posibilidade que temos de executar as que temos como arquitectos, non dunha sociedade mellor. Que me ensinou a min a política sobre a arquitectura? Pois a primeira lei de vivenda de Galicia. Como arquitecta fixen a primeira lei de vivenda de Galicia. Social de vivenda para persoas en risco de exclusión. As normas do hábitat galego
que se pusieron todos nerviosísimos, os promotores, mima, que aquela, había unha caricatura na Voz de Galicia que eran unhas ovellas metidas debaixo era como libro de normas do hábitat, metidas debaixo e afora, eran como dous lobos, promotor e constructor. Era todo tan tontería como que o baño medira 4 metros cadrados, que tiveran a ventilación e a iluminación, eran cousas mínimas para investimento maior que fan a meirande parte das persoas no noso país. Pois montouse tal que dixen, isto perfecto. Cada vez que berraba máis, dicía, perfecto, estamos indo ben. A rehabilitación de vivendas no casco vello en Vigo, no casco vello de Vigo, comprar vivenda para facer vivenda pública nesas vivendas que estaban esmorecendo nos centros históricos. Por primeira vez a certificación enerxética obrigatoria. Sabes a certificación enerxética, compras unha casa que é o maior investimento, que tes que pagar a luz e todo, e ali non había certificación. A vivenda implícanos como arquitectos porque deixou de ser un dereito para converterse nun activo financiero. Polo tanto, na política, o que a política me ensinou a min sobre a arquitectura é que os arquitectos e as arquitectas temos que implicarnos en as políticas de vivenda claramente, porque somos que enseñamos, non nos podemos quedar como que a cousa non vai con nós, soamente deseñar que quede perfecto, obxecto estético, e estar fora do debate político. Temos que estar aí, porque a xente agarda e a sociedade que estemos aí. A arquitectura ben entendida non cabe nun edificio, evidentemente as escalas. A escala vai cambiando a escala, o problema non. A escala global. En este momento ocupo a vicepresidencia da Unión Internacional de Arquitectos, 140 países, en relación coa UNESCO, con a ONU Habitat, a OMS. A Unión Internacional de Arquitectos, cando os arquitectos e as arquitectas entendíamos que nos precisaba a sociedade no ano 1948, unha vez que remata a Segunda Guerra Mundial, se reúnen un grupo de arquitectos en Lausanne, en Suiza, e deciden constituir a Unión Internacional de Arquitectos. Por qué? Porque o mundo quedaba destruído despois da Segunda Guerra Mundial, e os arquitectos decidiron que tiñan que botar unha man para reconstruir ese mundo despois das guerras. Constitúe, se fai o primeiro grande congreso no 48 ali en Londres, e a partir de aí, da man, evidentemente, coa ONU, son cos que traballamos, e con todas as axencias da ONU, con ONU Habitat, coa UNESCO, coa Organización Mundial da Saúde, se presenta en o vindeiro mandato que comezará unha vez rematado o Congreso de Barcelona, serei a secretaria xeral da UIA no próximo mandato, co cal, bueno, está unha vez que se rematen as eleccións e que este nomeada, e os problemas, aí de que me decatei como arquitecta, nesa cuestión de escalas, que os problemas que vemos nas cidades non son locais. O cambio climático non respeta fronteiras. Quer falar de cuestións de saúde e cambio climático, eu cando me sento a falar coa xente da Organización Mundial de Saúde en Xenebra, é un problema que nos afecta a todos, polo tanto a escala é global. A crise da vivenda repítese co mesmo mecanismo en Lagos, en Nigeria, en Estambul, en Bogotá, na Cidade de México, en Nova York. As empresas que especulan coa vivenda non son locais, son fondos de investimento internacionais, polo tanto a escala é global. Esa é. E a arquitectura, se quere ser algo máis que decoración do poder, ten que ser capaz de responder á mesma escala, a escala global. Daí a importancia de organizacións como a UIA, despois do Colexio de Arquitectos de Galicia, dicir, temos que estar en todas as escalas, porque cando os arquitectos nos sentamos, esta é unha reunión en Riad, en Arabia Saudí, en decembro do ano pasado. E aí estaba sentada falando dos profesionales e falando desto, das cuestións de saúde, das cuestións de cambio climático, porque cando te sentas con esas grandes organizacións, cas axencias da ONU, estes as disciplinas, a nosa voz estás escoitando e tense en conta tamén. De feito, vamos a presentar, se vai elaborar unha carta de urbanismo que estamos rematando con todas esas axencias. É dicir, e isto sirve porque para moitos países ter unha serie de directivas ou de voz crítica dende a nosa profesión
En moitos países, sobre todo os países africanos, agradecen moito, porque servenlle os nosos compañeiros e compañeiras os países interactuar cos seus políticos para exigir certo tipo de políticas. Porque se os problemas son globais, as respostas tamén teñen que selo. Coa UNESCO para protexer o patrimonio en zonas de conflito. Hai 2 días mandamos un comunicado porque se bombardeou a Catedral de Kiev e ten danos tremendos. Non se escoita. Sí? A Catedral de Kiev. Pero tamén hoxe mesmo, agora antes de entrar aquí, os de Líbano, estábamos caos que por que non mandamos un de Líbano, porque tamén danaron nos bombardeos un lugar que é patrimonio da humanidade. Polo tanto, coa UNESCO falamos para protexer a historia, para protexer o patrimonio, para protexer ese fío condutor da humanidade. Coa ONU Habitat falamos para que a vivenda sexa un dereito e non unha mercancía. E coa OMS falamos porque o espazo que habitamos determina a nosa saúde. As cidades, as vivendas. Non é diplomacia, é arquitectura na súa escala máis ambiciosa. Eso que a oía. Agora estamos co Congreso Mundial de Arquitectura. Deste domingo en 8 días comezamos en Barcelona o Congreso Mundial de Arquitectura. O primeiro foi ese que vos comentei no ano 1948 en Lausanne. O seguinte será en Beijing. Eu falando cos chineses, de resulta que van a ter un congreso todo con robots e todo. Eu xa prefiro o noso fronte ao Mediterráneo. E a pregunta é, para quen construímos? Aquí están, puse a foto a propósito, porque está a ministra de Vivenda, está o alcalde de Barcelona, é dicir, para quen construímos os arquitectos? A arquitectura afectanos a todas e a todos, polo tanto, todas e todos, non soamente nós como profesionais, temos que estar implicados. Todo isto parece técnica, pero non o é política, disfrazada de técnica, asinada por un arquitecto ou unha arquitecta, pero é política. Cando se fai planificación territorial, cando se fan plans urbanos xerais de ordenación urbana, cando se fai vivenda, é política, asinada por un técnico. Entón, non solamente asinemos, involucrémonos, estemos dentro do debate. Grazas. E aquí deixo esta. Esta tarde hai 2 mulleres que admiro e van a demostrar algo. Non hai unha soa maneira de ser arquitecta. Ana Bofil e Isabel Aguirre. Nada máis, grazas. Sigue. Bueno, fenomenal. Eu non sei se algún quere achegarse a algún tipo de pregunta. Se non, voume eu ir adiantando para que se vayan quentando. Xa tedes os cafés, os que queirades xa podedes ir servíndovos. A mí me gustaría preguntarte, despois desta exposición, con todo este percorrido vital que tes, se hai algo que pensas, visto, sabes, nestas novas posicións, que terías feito de outro modo, pero non no sentido de cambiar, sino de engadir, porque probablemente che gustaría a mellor ter engadido algo ás túas propias accións. Moitas cousas, porque finalmente erramos continuamente. Cando tomas partido, erras. Acertas, cando tomas partido, como dicía o Gramsci, os partisanos, cando tomas partido, evidentemente ás veces te confundes, outras non. Que teria cambiado? Non sei, porque hai cousas que te ha cambiado, outras que as teria reforzado. Ahora mesmo non, realmente, ás veces ter ido con máis sosego, o sea, máis acougada, o millor, porque nesa necesidade de facer todo, pasou no goberno, claro, despois de 16 anos había un goberno que queríamos mudar todo, e fomos tan depresa, que ás veces, digo, a mellor tiñamos que estar con máis acougo, pero outras digo, non, porque non tiñamos tempo, e de feito non tivemos tempo, quedaba moito por facer aínda. Non sei, creo que a mí o que me gusta é como todos os días ter como unha nova cousa que facer, un novo reto. E a min agora, por exemplo, María,
o tema da Organización Mundial da Saúde, que estamos traballando o urbanismo, me parece moi importante, porque o tema da crise climática está provocando, sobre todo en certas latitudes, problemas graves, e o espazo público de convivencia, o espazo público que ten que ter agora moito cuidado, porque é un espazo que serve para moitas persoas como para refrescarse incluso, porque as súas vivendas non son quen de pagar, por exemplo, un aire acondicionado, porque o mellor non o teñen. Entón, o espazo público me preocupa como unha cuestión de saúde bastante, independentemente tamén dos propios nosos edificios, os que temos do parque de vivendas, por exemplo, en Europa, con estas tremendas incrementos da temperatura, pero bueno, hai moitas cousas, pero non sei o que cambiaría. Seguramente moitas, pero non sei. E como secretaria xeral da UIA, que tes en mente? En que teño en mente? Aí sí que teño moitas cousas en mente. Sí, moitas. Nas distintas áreas. Por exemplo, propuxen, isto interesante, propuxen hai un ano, e tivemos unha reunión co secretario xeral da ONU de Turismo, propuxen crear a capital mundial do turismo sostible. Ainda que nós, como aquí en Galicia, non temos a presión turística que teñen no Mediterráneo, certas cidades, como pode ser Barcelona, Valencia, Palma de Mallorca. É un tema que me preocupa moito, o tema do turismo masivo. Me preocupa porque esa presión altera totalmente calquera planificación. Incluso os plans xerais de ordenación municipal, que foron pensados hai 10 anos, cando aparecen estas plataformas de intercambio de vivenda turística, alteran totalmente todo, porque non estaban contemplados. E estamos ante un problema de equipamentos sanitarios, porque hai lugares que se multiplica por 4, por 5 a poboación. Altera a política de vivenda. Entón, propuxen crear esa capital mundial, xa aprobouse, creamos ao mesmo tempo un grupo de traballo dentro da Unión Internacional de Arquitectos, que é o grupo de traballo para o turismo responsable, e están de codirectores, decidimos poñer unha persoa de Grecia, que é un dos lugares de presión moi bestia, e unha persoa de Canarias, un arquitecto que foi decano de Canarias. E a idea, a primeira cidade que nos presentou a proposta de facer esta primeiro debate durante un ano para debatir coa xente local, con todo o mundo, é Río de Xaneiro, que será no 2028. Ese é un dos proxectos. E despois hai outra que tamén propuxen, que tamén se vai crear, que é a capital mundial, pero non, cando falo capital non me refiro a escala grande, porque creo que se vai a escala das cidades, destes debates, das novas tecnoloxías e o desenvolvemento territorial e urbano, é dicir, como as novas tecnoloxías poden ser unha ferramenta para poder actuar máis rapidamente tanto no plano urbano, de planificación urbana, como territorial. Entón, esa tamén se acaba de crear e sacaremos a concurso agora para ver que cidade do mundo se presenta. É dicir, hai moitas cousas. É dicir, eu estaba ao congreso de Beijing, que terei que xestionar como secretaria xeral, co medo que me dan tamén ás veces ese tipo de sociedades tan tecnificadas, non tan alonxadas ás veces dun pensamento, se queredes, máis de corte humanista que temos en Europa. Entón, bueno, xa vos irei contando, xa vos irei contando. Eu creo que sería importante tamén, ti falaches antes, bueno, eu penso como a ti, non podo pensar de outro modo, porque sabes que nese sentido temos tamén partes en común, da importancia de estar na política, non? Non só como arquitectos, eu penso que moitos perfis profesionais son moi interesantes en moitos campos da política, pero é verdade que os arquitectos e arquitectas no que toca, non? Co que nos toca, co temas de vivenda, de urbanismo, de planificación, é fundamental que nos incorporemos máis, pero é verdade que tamén, de feito, por aquí hai unha compañera que pois falará que é técnica municipal, que importante é tamén facer esa política, non? Que ás veces é moi didáctica, non? Nos propios concellos, e contribuir tamén cunha boa xestión, non? No teu propio concello a que as cousas melloren, porque é unha das problemáticas máis grandes que temos neste momento. Como poderíamos animar as compañeiras primeiro,
Pero tamén é verdade que hai máis, ou no colexio temos un pouco eses datos, non? Que nos siguen dicindo que as compañeiras se decantan tamén máis por acceder á administración, non? Tanto autonómica como locais. Bueno, falaremos tamén despois deso, de por que nos decantamos tamén máis por esta vertiente, digamos, profesional, pero como poderíamos animar as compañeiras e compañeiros a involucrarse máis na política e pensalo dese modo de contribución, non, social que ten, e de oportunidade, porque é unha oportunidade maravillosa de deixar de facer planos e leválos á realidade. Sí, é a posibilidade, a única posibilidade. É dicir, nada existe se non está avalado por unhos orzamentos, tanto autonómicos como locais, como a nivel estatal. Como animar a xente? Bueno, ti falabas dos arquitectos e as arquitectas municipais. Para min, as boas ou bons arquitectos municipais son tan importantes, porque é o público. O sea, cando falo de política, non somente falo de ocupar cargos políticos, senón esa función social da arquitectura en cargos públicos, como pode ser unha arquitecta municipal. Outro día me preguntaban, nunha entrevista polo Congreso, ali en Barcelona, nun xornal en Barcelona, se rematara o tempo dos grandes nomes de arquitectura, estas superstars, que foi o Congreso do 96, non? Que chegaban, parecía que chegaba Mick Jagger, non? Chegaba Norman Foster, ¡guau! Chegaban todos, non, estamos noutro momento. Eu dicía na resposta, dicía que para min, para comezar, a arquitectura é unha ópera, é un traballo de moitos, de iluminación, do que pon tal, do que pon é de moitos, e que para min fixen expresa esta dicen, é tan importante unha arquitecta municipal nun concello pequeno, é tan importante como grande nome de arquitectura, porque está facendo unha tarefa de un valor, claro, non visible, pero dunha importancia tremenda. Entón, temos que animar dentro dos propios colexios a que a xente pues, ocupe cargos na administración, que ocupe cargos na política, porque se vai creando esa rede, esa sinerxia dende a nosa profesión, dende esa vocación da función social da arquitectura, seremos quen de acadar máis rápido e entre todas e todos unha sociedade onde a arquitectura pode ofrecer o mellor da nosa profesión. Bueno, aquí vou a meter un gag propagandístico. O Colexio de Arquitectos este ano introducí por primeira vez a Escola de Opositores. Realmente xa o fixemos un pouco con esta mentalidade, non? Bueno, que mellor que os da casa, digamos, para formarnos, non? A verdade é que temos a sorte de contar cun profesorado que é absolutamente, vamos, un luxo, porque non sei se está por aquí Rocío, pero temos como preto de 55 formadores, non? Durante un ano e pouco. Esa é a intención era de conseguir formar os mellores e coa sensibilidade mellor e coa mellora das formacións, non? E tamén hai que dicilo, a maioría son mulleres. Curioso. Pero eso fai grande o Colexio de Arquitectos de Galicia. Ese tipo de accións dentro do colectivo noso é o que crea gremio, e o que crea esa imaxe necesaria da nosa profesión. Se non de verdade que, María, ese é o camiño, eso teño claro. Eso que está de facer. Eu penso que era unha necesidade grande, non? Non como unha intención de confrontar, non? Pues con todas aquelas empresas de formación que é lícito que existan, sino que de feito estamos intentando tamén facer esas alianzas con eles, non? O interesante ter os mellores profesionais, porque eso ao final o padecemos ou o disfrutamos todos, e queremos disfrutar os técnicos municipais, sen dúbida. Que sexan aliados. Que as arquitectas e arquitectos municipais sexan aliados nosos, que non sexan os nosos inimigos, que moitas veces, sobre todo a miña xeración, algúns deles eran inimigos. O sea, trataban a compañeiros nosos. Eu tiña moitas queixas, cando estaba presidenta da delegación de Pontevedra, tiña moitas queixas de moitos compañeiros. Entón, o que precisamos é ter aliados, porque a alianza é a favor da sociedade, e ese ten que ser o fin último, non? Sí, eu que teño algunha experiencia tamén en un concello pequeniño, é verdade que eu me descubrí a min mesma moitas veces tratando de facer esa laboura de, digamos, de mediación coa persoa que se viña a informar, que me puña a caldo o seu arquitecto ou arquitecta, e eu trataba de desatascar esa situación no sentido de, no, mira, confía, etc. Eu pensaba, realmente isto multiplicado, non? Por moita xente que fixera esa didáctica para que entenderan por que era necesario o seu técnico e técnica,
Bueno, me parece unha laboura fundamental nos concellos que moitas veces non entenden porque teñen que contratar a un técnico para facer algún tipo de obra. Entón, é fundamental en todos os campos. Nos María, cando está no colexio naquela outra vida que estaba eu en Pontevedra, fixemos un convenio para pagar a metade do salario para meter arquitectos nos concellos, e eu cheguei a ir, isto é interesante contalo, eu cheguei a ir quen pagaba a metade do salario? O colexio de arquitectos. Pero esta é boa que che vou contar. Mira, cando era decana do colexio de arquitectos, esta teimudez de dicir que ten que haber arquitectos, máis arquitectos nos concellos. Fun falar co director de Radio Televisión Española, de Radio Televisión Galega. Eu era decana. Por qué? Porque lembráis aquela serie que salía Luis Tosar, que era un xuiz, como se chama? Mareas Vivas, veña. Pois eu dixen, hostia, por que non unha serie? Sempre saen os médicos, son os guais, o xuiz por que non metemos nunha serie da Galega un arquitecto ou arquitecta que sexa o guai, que sexa como didáctico? E fun falar co director da televisión de Galicia para que metesen un personaxe que fora un arquitecto ou un arquitecto. Mira, se tiña esa pero non o houbo. Non houbo, porque despois que foi o cambio do goberno, pero estiven ali sentada, ali en, como se chama, subindo para a Bacolla, ali sentada con él, insistindo, pero tedes un xuiz, tedes médicos, é que sempre os médicos son os guais das series, e nós nunca aparecemos, ten que aparecer un arquitecto que... Sí. Bueno, non sei, alguén quere formular algunha... Sí. Pasades... Sí. Sí, que queda grabado. Todo isto está quedando grabado. Cuidado co que decimos. Eu nunca tiven cuidado con que queda grabado, non vos preocupedes. Non, para empezar, felicitarvos á Comisión de Igualdade do Colexio, porque me parece non só un acerto convocar este encontro, sino tamén o lugar, que, bueno, como todo o mundo sabe, eu tamén estou moi ligado emocionalmente a este sitio, non? Tamén... cando empezou a falar Teresa da política, non? Recordei que onte estiven nun encontro do colexio na Coruña, a presentación do libro de Javier Gil, Generación Inquilina, falamos moito desta cuestión, e eu fixen unha intervención que vou repetir aquí porque me parece a caída. E é que hai moitos anos que digamos, os instrumentos disciplinares dos arquitectos se quedaron curtos para non só analizar a realidade, sino que a vocación que temos os arquitectos xustamente de ser operativos, de ser instrumentais, de modificar as cousas, de facer, de construir, chega un momento en que sin a política eso non é posible. E entón eu quero tamén, desde aquí, facer un recoñecemento público a unhas cuantas mulleres que estiveches, porque ti estuveche no Parlamento galego, ela foi, bueno, en fin, aparte da labor colexial, pois tamén conselleira, temos a María, que tamén foi unha espléndida conselleira de urbanismo en Ferrol con grandísimas dificultades, temos a Iria, que está, non sei se está Iria por aí, non está, pero está en Marín, en fin, tamén houve homes, tamén temos a Jorge Duarte, tamén temos a... Pero moitísimas mulleres que vos decatáchedes seguramente antes que os arquitectos, mulleres arquitectas, de que sin a política as cousas non son posibles. E ao fin e ao cabo, nós que temos a cultura do proxecto, o mellor modo, e tamén da dirección de obra e da realización do proxecto, porque se non hai construcción, pois o proxecto se queda en nada, pois creo que tamén un modo de proxectar, non? Decía Giorgio Grassi en aquel famoso libro, bueno, que non só se proxecta unha obra de arquitectura, se proxecta unha excursión ao campo, se proxecta o futuro dun país, non? Se proxecta o territorio, se proxecta todo. E en ese sentido, o único modo de realizar é ter ese compromiso que tiveches vos mulleres ca política antes que os homes, incluso, hai que reconocelo. E eu tamén, desde ese punto de vista, quería facer ese recoñecemento a que tuvechedes o valor de estar aí, porque son lugares onde estades sometidos ao público escrutinio, son duros de levar sempre que estar nunha formación política, que podes estar máis ou menos de acordo, e en definitiva, pois unha gran labor a que fixechedes as mulleres que estades aquí e as que virán, que eu espero que veñan máis, de modo que gracias. Gracias, Chiche. Si, eu nese sentido, xa que comentas, eu creo que a máis é fundamental ao marxe de que falábamos, non? Que política hai moitas formas de facela, non só na política en sí,
pero sí que é certo que cando, o sea, que eu animaría a xente a participar da política, aínda que teñas visos de que non vas gobernar. É dicir, é fundamental incluso como oposición, eu claro, non tiven a sorte de ter esa, de poder realmente facer cousas, pero sí que como oposición se fan moitas cousas porque realmente reactivas, non? Ou activas cousas. E é verdade que eu, polo menos pola miña experiencia, no Parlamento de Galicia depois tiñas un feedback da propia consellería ás veces que dir, joder, que se nos pos as pilas nesto, e obrigas, non, a que certas cousas sucedan. Non gobernas, pero sí que tes a posibilidade de desatascar ou de poñer na palestra cousas, non? Que vais coa esa visión de arquitecto ou arquitecta, eles tamén moitas veces incluso se agradece, non? Porque cambia o discurso. De feito, bueno, ainda outro día nunha charla destas de exparlamentarios que vamos polos institutos dando, me decía unha compañeira do Partido Popular que sempre interpelaba comigo en materia de igualdade, de feito, me dixo, jova, es que esta que está aquí, María Pierres, me enseñó a mí lo que era la perspectiva de género y el urbanismo. Y decía, esta tía está chalada, ¿qué es eso? Decía, eu aprendín esas cousas, porque é verdade que se mellor non foras arquitecta, probablemente nunca sacarías eses temas. Bueno, pois é fundamental en moitos ámbitos estar. No, eso que acabas de dicir é importante, estar incluso estar na oposición, porque, por exemplo, eu xa na oposición como diputada, foi que aprobamos unha lei do solo, participabas na comisión, entón que haxa un arquitecto, arquitecta participando no Parlamento cando se están desenvolvendo leis que haxa unha voz da profesión é moi importante, porque incluso estando na oposición se fai un traballo tremendo. Eu animo a todo o mundo eso, que estar no público, finalmente estar no público. Na política é o público. E estar nos colexios. Nos colexios, efectivamente, nos propios colexios, que a veces xente nova non entende, os colexios, os colexios son super importantes. É dicir, as escalas do colexio, o propio CESCAE, cando defende tamén temas das competenciais, pero os colexios de arquitectos na escala cercana son moi importantes. As delegacións, o Colexio de Arquitectos de Galicia, e despois, bueno, pois os temas xa, no caso na UIA, non? Porque polo menos, cando me sento a falar cos da OMS, están escoitando unha opinión dun arquitecto ou unha arquitecta, senón están escoitando maiormente xente do mundo da medicina, o sea, do mundo sanitario, pero non a nosa visión. É dicir, é moi importante estar aí, moi importante. Mira, nos traslada unha pregunta que está claro que é para ti, non é para min. Non? Bueno, non, a ver. Porque eu non tiven esta sorte. Que farías agora se volver a ser conselleira de vivenda? Boa, sería máis cañeira, volvería a facer o mesmo, pero eu creo que sería aínda con certos temas irían máis aló, como Buzz Lightyear o de Toy Story, hasta el infinito e máis allá. Iría, eu creo que aínda trataría de ir máis depresa. Antes dicía que mellor a cogo, pero seguramente non, porque en algúns momentos, claro, eu, por exemplo, estou pensando, cando chegamos, a Consellería tiña o 50% do Consorcio Casco Vello de Vigo, o 40% era de Zona Franca e o 10% o Concello de Vigo. E unha das primeiras cousas que dixen é, vamos a comprarlle ao Consorcio Zona Franca porque non facía nada, realmente non se estaba facendo nada. E lembro que o presidente Toriño me dixo, pero ti estás segurísima. Pois ese tipo de accións, ao comprar e ter o 90%, impulsamos todo o Casco Vello de Vigo. E hoxe o día que o Casco de Vello de Vigo reviviu, renaceu. Pois eu creo que cousas como esa o Casco Vello de Vigo tería feito máis. Mira, aí sí, sería máis, aínda, iría un pouco, metería máis o acelerador. Cal crees ti que é o principal problema, non? Se ahora foras conselleira, ahora, ollo, que ahora está todo moi enlameirado, A política agora mesmo, e ademais hai cuestións que a mí non me tocaron no tema da vivenda, que son difíciles de arrancar. O tema, por exemplo, eso das plataformas de vivenda turística. En certas cidades como Santiago, non no resto, pero en Santiago, en certos sitios, o tema da vivenda, por exemplo, unha cousa que na pregunta anterior, que tería feito con máis presa? Nos fixemos, como eu veía que había concellos que non podía ter rapidamente por culpa do plan xeral ou polo que fose, polos instrumentos de planeamento que son longos, obsoletos na meirande parte dos casos, quería ter solo rápido para facer vivendas, que fixen?
O primeiro plan sectorial, saltei por riba do que son concellos para ter o primeiro plan sectorial, igual que había un plan sectorial eólico, por que un non de vivenda protexida? Convocamos o concurso, ganara o concurso para redacción este equipo Idón daquela, redatouse o plan sectorial, o primeiro de España, e quedou nun queixón. Agora, parece que están comezando a coller algún solo, que estaba en aquel plan sectorial, pois seguramente ese plan sectorial, ter feito ese plan sectorial non un ano antes de ter perdido as eleccións, ter comezado polo plan sectorial, porque entón tería tido a oportunidade de expropiar co plan sectorial, comprar ou expropiar no peor dos casos, os solos e poder ter os solos preparados para a vivenda de prezo taxado, de prezo limitado. Esa sería unha cousa, sí. Eu creo que, aproveito que está ali concelleira do Concello do Grove, que consello lle poderíamos dar a nivel local ao Concello do Grove en materia de urbanismo? En materia de urbanismo. Por unha banda, darlle moita importancia ao espazo público, planificar e equilibrar o tema do turismo. Este é un concello no que hai turismo e durante 2-3 meses ao ano se duplica, triplica a poboación, polo tanto, ter a certeza de que os equipamentos, as redes de saneamento, temas de agua potable, todo o que son suministros funcionan, e tamén equilibrar que a vivenda non se dispare e que bote fora a xente que vive aquí ou que ten que traballar no sector da hostelería nos meses de verán. Eso sería o que lle diría. Fenomenal. Eu, de feito, creo que non estes días estamos vendo en prensa un titular, non, de 3 rapaces, non, creo que son caboverdianos ou senegaleses, non lembro ben, non, que quedan durante 2 meses en vivenda por estas cuestións, non, da temporalidade, non, nos alugueiros, etc. A verdade é que é un problema importante. Eu estou nunha oficinar e nun concello e recibo moita xente que ven a que a arquitecta lle dé unha vivenda. Eu sempre explico que eu non alquilo, non alugo, pero a verdade é que é unha realidade dramática. De feito, nos últimos 2-3 meses eu estou en Caldas de Reis, que, bueno, sí que ten unha influencia moi grande do Camiño de Santiago, pero esta realidade máis está pasando en moitas localidades polas que pasa o Camiño. Sabemos que camiños ora hai máis dos que coñecíamos. Todos os concellos descubren un novo camiño e está influindo demasiado. E, de feito, todo o mundo me ven a preguntar por axudas para rehabilitar a casa para os peregrinos. Teño que explicarlle que para iso non hai. Pero a verdade é que teño casos dramáticos de xente que os botaban, non, xa do alugueiro e que non poden residir no mesmo concello, porque, de feito, no Concello de Caldas, a semana pasada, había 2 vivendas en alugueiro, estaban en 700-800 euros, Caldas de Reis. E xente literalmente que me decía, pois teño que ir á rúa porque gano 700 euros e non podo, e teño que pasar unha pensión, e teño non sei que. É desesperante porque, de feito, nas redes, non, coas que colaboramos no IGUS, non, no Observatorio de Vivenda, que coñecemos na parte social todas estas institucións que hai, non, para amparar, pois falando con todas non teñen recursos habitacionais. É un drama, un absoluto drama. Pero drama, para evitar ese drama, por eso o tema do turismo está impactando. Imagina, se impacta en Caldas de Reis, imaginade o que impacta unha cidade como Palma ou como Barcelona. Por eso creamos este tema para poder debatir, porque finalmente o turismo, no caso do Camiño, moitas veces económicamente non deixa o valor nos locais, o sea, na xente local, e dicir, todo o contrario, crea, incluso pode chegar a crear pobreza local. En algunhas zonas do Mediterráneo é tremendo, dicir, zonas das Baleares ou zonas en Grecia ou certas zonas de Italia, a xente balcóns que alugan por 400, 500 e durmen nos balcóns. Dicir, eu creo que aí é onde temos tamén nos que propoñer e ter uns instrumentos rápidos, porque o que diste non hai recursos económicos, pero sí temos os recursos técnicos, ou se non os temos que inventalos, novos instrumentos de planeamento rápidos, para ser rápidos e dar respostas rápidas, porque senón, efectivamente, hai verdadeiros dramas. Sí que os hai, de feito, eso, as respostas que chegan, non, os que están implementándose van a tardar 3-4 anos, entón esta situación aínda se vai agravar máis, non? Está claro, bueno, pois, se foras conselleira outra vez, seguramente buscarías esas medidas máis inmediatas
e que, por desgracia, non son tan viables. É verdade que hai programas que é certo como os de Fogar Vivo, non? Que emulan a outros que xa houve no pasado, pero que buscan, digamos, sacar a luz esas vivendas que estaban, digamos, da man, non? De moitas familias que herdaron e que non puxeron no mercado. Bueno, a ver si dese modo se reactiva algo, pero a verdade é que hai situacións absolutamente dramáticas e nin sequera as organizacións como Cáritas son capaces xa de afrontar. Bueno, non sei se tedes algún outro tipo de pregunta. Vamos achegándonos ao final desta charla, pero bueno, como vamos ben de tempo, si, se queredes vamos a deixar 5 minutos para café e a seguinte seguimos coa seguinte, vale? Grazas. Moitas grazas, moitísimas grazas. Grazas, María. E a Comisión de Igualdade e o Colexio, porque estas son as cousas que fan ilusión a vida.